O Concello de Outes converterase a finais de mes na capital do futbolín coa segunda edición do Máster Nacional que organiza a Asociación Arriola. O pasado ano arrancaba este torneo superando todas as expectativas con máis de 300 parellas participantes. Fixeron o primeiro Máster Nacional, o que decía Domingos, podían haber feito un Open para arrancar, pero xa se foi a un Máster Nacional, que ao final foron máis de 300, entonces o éxito ao final foi rotundo. O torneo dará comezo o 26 de xuño cunha xornada gratuita aberta a todo aquel que queira participar en modalidade cega. Sábado e domingo terá lugar a competición oficial nas distintas modalidades e categorías. Este ano volvemos a ter as mesmas modalidades co ano pasado, volvemos a ter o parado, volvemos a ter a modalidade de movimento e o femenino, que contamos que penso que este ano que vamos ter máis parellas, queremos, porque o primeiro ano non sabían máis ou menos como era, penso que íamos ter máis parellas este ano, e nada, non sei, temos as categorías de élite, que é a de xente máis profesional, primeira división e segunda. E o venres temos o que chaman os cegos, son parexas, a xente apúntase e tócache con quen che toca. Este ano vamos facer... É totalmente gratuito, é un detalle que queremos ter coa xente que veu o ano pasado, vamos ter totalmente gratuito, podes apuntar a quen queira, aínda que non queiran vir os outros 2 días, poden vir xogar e van a pasar moi ben. Dende o Concello apoian a organización deste torneo de primeiro nivel, que ademais de fomentar a práctica deste deporte que congrega cada vez máis adeptos, contribúe a visibilizar o municipio atraendo centos de visitantes de toda España. Ao final e ao cabo estamos falando de un acto, un evento deportivo que vai atraer xente tanto do ámbito autonómico como do ámbito nacional e que, bueno, desde logo tamén vai dar visibilidade, por suposto, ao Concello de Outes, bueno, do que presumimos sempre, non? Do noso patrimonio paisaxístico que temos, que estamos tan orgullosos dese patrimonio cultural que tamén temos e, ademais, que tamén poden disfrutar tamén desa gastronomía que tamén sempre presumimos dela, non?